Mercar peixe fresco ou conxelado? Esa é a dúbida de moitos compradores cando van ao supermercado ou á praza. Aínda que gran parte deles optan pola frescura e os exemplares recén capturados, moitos teñen que acudir ao conxelador polos altos prezos das lonxas. Comprar peixe fresco do día é cada vez máis complicado para moitos consumidores. Os altos prezos nas prazas fan que os clientes acudan aos supermercados e opten polo conxelado, unha opción da que moitos renegan ao preferir a frescura das lonxas. Porque hai moita diferencia. Peixe fresco a peixe congelado non hai comparación. Home, máis rico, a ver. Normalmente recomendan comelo congelado, pero según que peixe sea, claro. Pois porque me gusta máis fresco, ten mellor sabor, é moito mellor fresco. Moitos compradores optan polo conxelado por mor dos prezos do fresco, algo que outros critican ao asegurar que a calidade é moito inferior. Por sorte, hai quen non ten necesidade de acudir ao conxelador. Hai unhas circunstancias que nos impiden comprar congelado, porque xa temos na casa, dado que o fillo anda fora no mar. Teño máis fácil, claro. Entón, se ele trai peixe congelado, xa non compramos. O peixe do Atlántico Norte, que é un peixe moi bo. O Atlántico Sur é un peixe que non sirve para nada, non vale. Quen xa traballou no mar sabe o que costa traer o peixe a terra, defende mesmo que os prezos poderían subir, ou non ser acordes co traballo que lle supón aos mariñeiros. O peixe hai moitos anos que está bastante barato. Eu toda a vida fui mariñeiro e penso que o peixe está con máis 20 anos ou non ten o precio que ten que ter. Os barcos tamén agora teñen moito máis gasto, moito máis, non é o de antes. Antes ibas para o mar unha campaña, dabas 15 días e igual ibas con, estou falando das antiguas pesetas, igual ibas con 1,5 millón ou 2 millóns de pesetas de gasto. Agora, vendo a situación nas prazas e nos supermercados, os consumidores lamentan a inflación, aínda que admiten que de cando en vez poden tomar algún capricho. Está moi caro, a verdade é que sí. Ti notas que está caro na plaza ou no super, o fresco? Sí, está moi caro, sí. Pero bueno, de vez en cando hai que dar uns gustiños.